No pasado pleno do mes de marzo aprobábase o convenio entre Augas de Galicia e o Concello de Noia para a mellora do sistema de potabilización e da rede de abastecemento de auga. Isto require acreditar a suficiencia hídrica de cara á aprobación definitiva do Pexón, polo que o Concello encargou un estudo para determinar se as dúas captacións das que dispón na actualidade garanten unha capacidade de entre 210 e 300 litros por habitante e día. Por parte de Augas de Galicia remítese un requerimento ao Concello para que no relativo ao aprobación definitiva do Plan Xeral de Ordenación Municipal se acredite a suficiencia hídrica de tal maneira que no estudio que se aportou no seu momento estaba feita unha previsión de 200 litros por habitante día, agora Augas de Galicia pretende que se acredite unha capacidade de máis de 210 litros, entre 210 litros e 300 por habitante día. Eso fai que sexa necesario un reaxuste e elaborar un novo estudio para ver se as dúas captacións que ten Noia, tanto a do río San Xusto en Sampaio como a do río Vilacova na Albariza, son suficientes para abastecer a previsión de crecimento que define o Plan Xeral. A realización deste estudo, xunto coa introdución das modificacións, suporá un prazo aproximado dun ano para poder someter o plan urbanístico á súa aprobación definitiva. Unha vez encargado ese estudio e unha vez que teñamos as conclusións, remitirase a Augas de Galicia para acreditar esa suficiencia e poder continuar ca tramitación do informe definitivo por parte de Augas para que logo poda levarse a cabo as modificacións correspondentes no plan xeral e sometelo despois deses cambios á aprobación definitiva. Este é un proceso que, pola información que temos e dado a dificultade que supón afrontar eses cambios, facer a modificación no documento, tanto impreso como digital e tanto nos documentos gráficos como nos anexos escritos e complementarios, pois vai a supoñer, queremos pensar que en torno a un ano de duración ata que se complete todo ese procedemento.